Buenos días a todos y bienvenidos a este programa de Radio Miralba, que hoy comenzaremos de una manera un poquito diferente en recuerdo de las víctimas de los accidentes de trenes de Córdoba y Barcelona y para estar al lado de las familias de las víctimas. Por eso, durante este programa tendremos presente un crespón negro. Bos días e benvidos ao noso primeiro programa de Radiotelevisión Miralba do 2026. Levamos 2 semanas e 2 días dende que comezou o novo trimestre e xa vimos cargados con toda a actualidade informativa da nosa comunidade educativa. Así que, subido o volumen das pantallas, estade moi atentos, porque comenzamos! Na unidade do Polo Norte, dentro da segunda liña de indagación, están a traballar o clima e como afecta as condicións de vida, costume e tipo de vivenda. Realizaron unhas canas e peixes para pescar como se fosen uns auténticos inuits no Polo Norte dentro dos lagos conxelados. Puideron ver como fan un buraco no xeo para poder pescar. A pasada semana, os alumnos de cuarto de primaria visitaron a Biblioteca Pública de Vigo Juan Compañer, situada no Casco Vello. Esta saída cultural tivo como fin coñecer o funcionamento detrás desta institución cultural, a vez que fomentar o hábito de lectura. Foi unha actividade didáctica, xa que participaron nunha procura de tesouro que terminou nunha sala chea de libros, incentivando así o interese pola lectura dos alumnos. Durante a semana pasada, o colexio acolleu unha serie de actividades de orientación académica e profesional dirixidas aos alumnos de cuarto da ESO, primeiro e segundo de bacharelato, nas que interviñeron diversas institucións educativas e profesionais. O mércores recibiron unha charla informativa por parte da Universidade da Coruña. O xoves continuouse con esta dinámica coa intervención da Universidade de Vigo e, pola tarde, tivo lugar a feira universitaria, onde poidemos obter información sobre diferentes opcións formativas, como a Universidade Europea de Madrid, a Universidade de Navarra, a Universidade de Nebrija ou a Escola de Magisterio CEU de Vigo, ademais outras como a Atlantic Air Academy ou a Subdelegación de Defensa. Desde o colexio queremos agradecer a todas as institucións presentes polo seu tempo dedicado a axudar aos nosos alumnos e ofrecer información para axudarlles a tomar decisións sobre o seu futuro formativo e profesional. O sábado 24, o colexio realizará unha xornada de portas abertas do Club Deportivo para aquelas familias que son novas no colexio e para todas aquelas que estén interesados en coñecer a nosa comunidade. Nela, as familias poderán ver como o colexio realiza unha merenda para pequenos na sala de estimulación, onde tamén se realizarán distintas actividades deportivas de psicomotricidade para os pequenos. Tal día como hoxe, en 1350, nace San Vicente de Ferrer, sacerdote dominico español. Tal día como hoxe, en 1731, en Viena, Austria, asígnase un novo Tratado de Viena, polo que Austria, Inglaterra e España se alinean para lograr que Carlos III de España obtera a sucesión do trono do Reino de Nápoles e o Reino de Sicilia. Tal día como hoxe, en 1832, nace en París o pintor impresionista Manet. Tal día como hoxe, en 1977, en Londres, Reino Unido, publicase o disco Animals, da banda británica de rock Pink Floyd. Tal día como hoxe, en 1978, Suecia convértese na primeira nación no mundo en prohibir os aerosois que danan a capa do ozono da Terra. Tal día como hoxe, en 1989, morre o pintor surrealista Salvador Dalí.
Dende o equipo de biblioteca temos os gañadores do concurso de Nadal. Este consistía en crear unha postal contando como chegou o seu elfo ata a súa casa e as trastadas que fixo. Para isto, os participantes podían empregar os materiais que quixeran, sendo todo creativos que puideran. Norabó aos gañadores. Ola a todos, temos un aviso importante. Este xoves estrenaremos novos sistemas de recollida de papel para que o colexio este limpo e o reciclaje funcione. Operación Papel! Todos os xoves no cambio de hora das 10:10, cada clase debe deixar a súa papeleira de papel fora, no corredor. A tedes en conta os equipos de quinto, sexto e os voluntarios da ESO pasaremos a recollelo todo. É moi importante que as papeleiras estén fora a tempo. Se unha papeleira queda dentro de clase, non poderemos recollela para non interromper a vosa lección. Nos encargaremos de baleirar o papel nos sacos, de reponer as bolsas que sean necesarias e de que quede todo perfecto para levalo ao contenedor. Contamos con vosa axuda. Os xoves, Operación Papel, papeleiras ao corredor e a reciclar. Dende o equipo de normalización lingüística queremos presentarvos hoxe un novo espazo dentro do noso programa de televisión. Un espazo moi especial que ten como protagonista algo que nos une e nos identifica, a lingua galega. A partir de agora, cada 2 semanas, iremos recibindo e compartindo vídeos do alumnado de todas as etapas, infantil, primaria, secundaria e bacharelato, realizando diferentes actividades en galego, tanto no propio centro como nas vosas casas, coas familias. Veremos receitas de cociña feitas con agarimo, cantigas tradicionais e actuais, poemas recitados, contos, xogos, expresións populares. Queremos que este espazo sexa un lugar para compartir, aprender uns dos outros e sentir orgullo da nosa lingua e da nosa cultura. E xa que estamos nestas datas tan especiais, queremos aproveitar para facer unha pequena invitación a todo o alumnado. Achégase o Entroido, unha das festas máis tradicionais e cheas de imaxinación de Galicia. Animámosvos a coñecer e desfrutar do Entroido tradicional galego, cos seus personaxes tan característicos, os peliqueiros, os cigarróns, os boteiros, as pantallas, os volantes. Cada un deles conta unha historia e forma parte do noso patrimonio cultural. Se vos animades, podedes enviar fotos caracterizados como estes personaxes tradicionais ou posando con eles, para que tamén teñan un espazo no noso programa e sigamos aprendendo xuntos sobre as nosas tradicións. Bos días e benvidos ao Espazo do Tempo. Como xa podestes observar, estamos baixo a influencia dunha borrasca profunda, con avisos laranxas de choiva, vento e neve. A cota de neve vai desplomarse ata os 400 metros de altitude, así que todos os aficionados ao esquí poderedes disfrutar na estación de Manzaneda. Aproveitando este mal tempo, podedes disfrutar dun bo libro ou dun xogo de mesa en familia na vosa casa. Que pasedes unha boa fin de semana. O Evanxeo deste domingo contanos como Xesús reuniu aos seus primeiros discípulos, Andrés, Santiago, Pedro e Xoán, que deixaron todo por seguilo e os convidou a acompañalo no anuncio do reino de Deus. Con este Evanxeo convidásenos a seguir a Xesús, igual que fixeron os seus discípulos, a seguirlle sen medo, con ilusión. El quere nos regalar o seu amor para que a súa vez nos compartámolo con quen nos rodea, e para que fagamos deste mundo un lugar máis xusto e máis humano. Como acaba de decir Alejandra, no Evanxeo do domingo Xesús nos invita a ser parte dun mundo máis xusto e máis humano. É pois unha invitación a ser instrumentos de paz, o mellor non para acadar a paz mundial, sino para ser instrumentos de paz no noso día a día.
Como sabedes, o vindeiro venres día 30 de xaneiro celebraremos o Día Escolar da Paz e a Non Violencia e como colexio este ano queríamos facer un pequeno xesto que sería un flash mob no que cada etapa tería que realizar un pequeno xesto. Entón, infantil fará o xesto dun corazón, primaria o xesto dunha paloma da paz, secundaria formará como unha cadea humana e bacharelato participará con mans blancas. Ao longo do próximo luns e martes, o equipo de acción evangelizada do colexio pasará polos diferentes pasillos para gravar ese xesto que os dicía antes. E ata aquí o noso programa de hoxe. Podedes seguir toda a actualidade informativa nas nosas redes sociais, Instagram, Facebook e YouTube. Que pasedes unha boa fin de semana. En Vigo ao 23 de xaneiro de 2026.